tardes. Estamos hoxe, día 6 de agosto de 2026 ás 8 horas para celebrar a sesión ordinaria do Pleno da Corporación. Vamos a empezar cos puntos do día. Empezamos co primeiro dos puntos. Proposta de aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior. Turno de intervencións. Sí, gracias. Nos, como xa vimos manifestando pleno tras pleno, desde a alternativa dos veciños de Fisterra consideramos que a acta redactada do modo que se presenta en esta sesión plenaria desde fai xa uns plenos non reúne os requisitos mínimos exigidos pola legislación vixente, que xa non paso a detallar porque xa está en cada unha das actas recollido, e o motivo é o mesmo e votaremos en contra hasta que isto se corrixe. Sigo, Bueno, pues vamos a seguir votando en contra, porque ya nos da decisión de que mientras no se transcriba en papel, pues no estamos de acuerdo. Vale. Ok. Procedemos entón a votar. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda aprobado como punto. Punto 2. Ditame sobre proposta de aprobación do escudo e bandeira para o Concello de Fisterra. Paso a ler a proposta. Proposta de aprobación do escudo e bandeira para o Concello de Fisterra. Visto o informe de Secretaría de Intervención de data 25 de novembro de 2025 sobre a solicitud da Comisión Heráldica da Xunta de Galicia de apertura do expediente para a elaboración da proposta de escudo e bandeira oficiais do Concello de Fisterra. Visto o acordo adoptado por 10 votos a favor e unha abstención polo Pleno da Corporación na sesión ordinaria celebrada en data de 4 de decembro de 2026, polo que se solicita formalmente á Comisión Heráldica da Xunta de Galicia a apertura do expediente heráldico para a elaboración, estudo e aprobación do escudo e bandeira oficiais do Concello de Fisterra, vista a proposta da Comisión Heráldica da Xunta de Galicia e a correspondente memoria heráldica do escudo e da bandeira do Concello de Fisterra, visto que a creación, modificación e aprobación destes símbolos debe realizarse seguindo o procedimento establecido polo Decreto 19/2010 de 11 de febreiro, polo que se aproba o regulamento de símbolos das entidades locais de Galicia e demais normativa aplicable, visto o artigo 16, que regula o procedimento de aprobación, modificación ou rehabilitación dos símbolos das entidades locais de Galicia, establecendo os seguintes trámites para o suposto en que o Concello solicite a elaboración das correspondentes propostas á Comisión Heráldica da Xunta de Galicia. 1. Elaboración das propostas e memorias heráldicas ou vexilolóxicas pola Comisión e a remisión á entidade local para a súa aprobación. 2. Aprobación da proposta pola maioría absoluta do Pleno da entidade local. 3. Sometemento do acordo plenario ao trámite de información pública polo prazo dun mes, mediante anuncio no DOGA e no tabuleiro de edictos. Punto 4. Resolución polo Pleno das alegacións que se poden formular. 5. Remisión do expediente completo á Comisión Heráldica para o seu informe preceptivo e vinculante. 6. Tras o informe favorable, elevarase ao Consello da Xunta para a súa aprobación. Proposta de acordo para o Pleno. Primeiro, aprobar a seguinte proposta do escudo e bandeira para o Concello de Fisterra remitida pola Comisión Heráldica da Xunta de Galicia. En resposta a solicitude deste Concello de conformidade coas sucesivas reunións mantidas, importa participar aquí que os dous emblemas de orixe similar e non propiamente heráldico, usados de xeito sucesivo e continuado ao longo de máis dun século, a custodia adaptada polo provístero Barrientos e a imaxe do faro e os navíos resultan un tanto inadecuadas como representación heráldica da municipalidade, dado que o primixenio valor simbólico do primeiro e a falta de abstracción e a ausencia de equilibrio simetría no segundo. O indicado xustifica plenamente, sen necesidade de máis detalles, a adopción ex novo dun emblema heráldico que se adecue debidamente á sinxeleza e demais pautas de presentación acostumadas e que, ao propio tempo, resulte ajustado ao caso. Sobre estes dous presupostos insuslayables, propónse organizar o futuro emblema heráldico municipal de sinople verde, un sol de ouro amarelo, manteado de azul con ondas de prata sumadas de dúas veneras postas en cada mantel. A significación visual inmediata desde a exposición trata de evocar a propia xeografía municipal, flanqueada a ambos os dous lados polo océano,
como remedio do que proclama o propio topónimo municipal originario. En canto ás figuras, a significación engadida insiste nisto mesmo. Primeiro, a través da imaxe do sol, para lembrar o culto pagán prerromano ao cabo do mundo, e as cunchas ou veneras, que evocan pola súa banda o importante influxo actual das peregrinacións xacobeas, ao congrasarse o Finisterrae como completo final do camiño. Consecuentemente, o novo escudo municipal de Fisterra podería organizarse segundo o modelo xunto conforme ao seguinte blasonamento. De sinople verde, un sol de ouro amarelo mantelado de azul con ondas de prata branco e azul, sumadas de 4 veneras de prata, 2 en cada mantel, ao timbre a coroa real pechada. Proposta de bandeira. Ao propio tempo, este Concello desexa dispoñer da súa propia insignia municipal e de conformidade co criterio sostido pola Comisión Herálica de manter unha natural correlación ou correspondencia entre o escudo e a bandeira dunha mesma corporación local, segundo acostumas aplicar aos municipios de Galicia, proponse traer ao pano da insignia ante dita disposición heráldica, aínda que sen xa indicadas figuras. Por conseguinte, considérase oportuno propoñer que a futura insignia municipal do Concello de Fisterra se organice segundo o modelo adxunto, conforme a seguinte descripción. O pano verde mantelado ao batente das ondas horizontais azuis e brancas. Achéganse modelos de debuxos de ambos emblemas. Segundo, someter ao acordo plenario o trámite de información pública polo prazo dun mes mediante anuncio no DOGA e no tabuleiro de editos. No caso de presentación de alegacións, as mesmas deberán ser resoltas polo pleno da corporación. Terceiro, terán formular as alegacións, remitir o expediente completo á Comisión Heráldica para o seu informe preceptivo e vinculante. En Fisterra, 15 de xulio de 2026. Bueno, pois de xeito resumido, isto pois tratase de que o Concello de Fisterra, ao igual que o resto de concellos da Bisbarra, algúns desde fai máis xa de 30 anos, pois teñen o seu escudo e bandeira oficiais, que ata o momento pois non se disponía disto. Entón, bueno, foi unha proposta de acordo coa Comisión Heráldica e tratada en varias reunións, comisións informais, por así dicirlo, cos membros todos da corporación. E nada, había unha proposta inicial sobre a que se foi traballando en consenso con todos os grupos e persoal de concelleiros desta corporación, e saiu o modelo que describía anteriormente na proposta da alcaldía. Entón, abrese turno de intervencións. Nos, por respecto á legalidade e á necesidade de dotar a Fisterra dos símbolos oficiais, non votaremos en contra, pero por prudencia, polo respecto á nosa historia, considerando que non se recollen importantes elementos visuais representativos e que non se fixo partícipe aos veciños, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños de Fisterra absterase nesta votación. O noso grupo, en base á necesidade real de crear un novo escudo e bandeira que se adecúen debidamente a criterios heráldicos, sin renunciar a unha significación visual que evoque a realidade e a identidade deste Concello, e tras reunión nas que participamos todos os grupos políticos e nas cales hemos chegado a unha proposta de consenso, o noso grupo vai a votar a favor. Bueno, o BNG tamén vai a votar a favor. Eu non pude participar en todas as reunións do grupo por problemas personais, pero sí que asistín a alguna e penso que foi máis ou menos consensuado e que perfectamente que se representa tanto no escudo como na bandeira todo o que se acordou. Creo que propuxera nunha das xuntas, nunha das reunións, si van a ter algunha estimación económica sobre o gasto do que iba a supoñer isto, pero creo que non tal. E, bueno, tamén se propuxera o de facer público, facer unha reunión aberta para facer a presentación e tal, pero que tampouco se fixo, pero bueno. Agora, se realmente se aproba, se se quere facer, ainda está na pena. Entón, o noso voto vai a ser favorable. Bueno, o noso grupo municipal xa manifestou a súa postura cando este expediente iniciou a súa tramitación e hoxe mantemos exactamente a mesma posición.
Ninguén discute que Fisterra poida contar con escudo e con a bandeira oficiais. O que cuestionamos é que esta sexa unha prioridade para o goberno municipal no momento no que se atopa o Concello. Mentre seguimos tendo contratos en situación irregular, servicios pendentes de regularización, problemas de xestión e cuestións importantes en resolver, traese a este pleno a aprobación definitiva dun escudo e dunha bandeira como se esa fose unha das principais necesidades dos vecinos. Nos preguntamos cantos fisterráns van a ver mellorada a súa vida porque hoxe se aprobe este punto, cantos problemas reais do municipio se solucionan con este acordo. A resposta ao noso xuicio é ningún. O Concello ten asuntos moito máis urgentes e importantes aos que dedicar tempo, esforzos e recursos. Esa debería ser a prioridade do goberno municipal, pero, bueno, nós por coherencia, coa posición que xa defendemos cando se iniciou este expediente, manteremos o mesmo sentido do voto. Vamos a abstener. Procedemos entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado entón este punto número 2. Pasamos ao punto número 3. Ditame sobre proposta de determinación dos días de carácter de festas locais para o ano 2027 no Concello. Bueno, pois a proposta da alcaldía consensuada coa sociedade civil, cos representantes que organizan que levan as comisións de festas e máis vendo que ven sendo habitual no Concello, pois serían o lunes de Pascua, que o ano que ven é o 29 de marzo, e o día da patrona o mércoles 8 de septiembre de 2027. Entón, isto é algo que se fai sempre, que é aprobar os festivos locais e nada, traxe para someter a votación. Intervencións. Procedemos entón a votar. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade este punto número 3. Punto número 4. Ditame sobre a proposta da alcaldía de aprobación de acordo de non disponibilidade no orzamento prorrogado ao 2026. Paso a ler a proposta da alcaldía. Antecedentes. Acordo plenario do Concello de Fisterra de data 2 de outubro de 2025 de aprobación do Plan Económico Financiero do Concello de Fisterra 2025-2026. Decreto número 363/2026 de data 29 de abril de 2026, ditado dentro do expediente 2026/G003/000372 de aprobación da liquidación do exercicio 2025, no que no seu punto cuarto aproba un gasto computable correspondente á liquidación do exercicio 2025 de 3.592.338,12 euros, o que supón a diferencia entre o límite da regra de gasto e o gasto computable da liquidación do exercicio 2025 de menos 216.639,76 euros. Obxecto. Visto o Plan Económico Financiero do Concello de Fisterra 2025-2026, elaborado con motivo do incumprimento do Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria na liquidación do exercicio 2024, visto que dos datos derivados da liquidación do exercicio 2025 finalmente cumpriu o Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria, pero, sin embargo, observase un incumprimento do Obxectivo da regra de gasto por importe de 216.639,76 euros. Visto o disposto no artigo 25 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, que establece que en caso de falta de presentación, de falta de aprobación ou de cumprimento do Plan Económico Financiero ou do Plan de Reequilibrio e Administración Responsable, deberá a. Aprobar no prazo de 15 días desde que se produzca un cumprimento a non disponibilidade de créditos e efectuar o correspondente a retención de créditos, que garanta o cumprimento do objetivo establecido. De bendito acordo deberá detallar as medidas de reducción de gasto correspondentes e identificar o crédito orzamentario afectado, non podendo ser revogado durante o exercicio orzamentario no que se aprobe ou ata a adopción de medidas que garantan o cumprimento do objetivo establecido, nin dar lugar a un cumprimento de gasto registrado en contas auxiliares.
a cuxo efecto esta información será obxecto de seguimento específico. Así mesmo, cando resulte necesario para dar cumprimento aos compromisos de consolidación fiscal con a Unión Europea, as competencias normativas que se atribúen ás comunidades autónomas en relación cos tributos cedidos pasarán a ser exercidas polo Estado. Ben, constituir, cando se solicite polo Ministerio de Facenda e Administracións Públicas, un depósito con intereses no Banco de España equivalente ao 0,2% do seu Produto Interior Bruto nominal. O depósito será cancelado no momento en que se apliquen as medidas que garantan o cumprimento dos obxectivos. Se non parece 3 meses da constitución do depósito, se non se tivese presentado ou aprobado o plan ou non se tivesen aplicado as medidas, o depósito non devengará intereses. Se transcorrido un novo prazo de 3 meses persistise un complemento, poderá acortar que o depósito se converterá en multa coercitiva. Vistas as consecuencias derivadas da non adopción de algunhas medidas sinaladas anteriormente reguladas no apartado segundo do artigo 25 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril, visto oficio remitido en data de 2 de xullo de 2026 por a Secretaría Xeral Técnica e do Tesouro da Consellería de Facenda e Administración Pública da Xunta de Galicia, esta alcaldía propón ao Pleno un único punto, aprobar a adopción do acordo de declaración de non disponibilidade de créditos nas seguintes aplicacións orzamentarias e polos importes indicados, practicándose a correspondente refunción de créditos aos efectos de facer efectivo o establecido no artigo 25.1 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Contra o capítulo 6, aplicación orzamentaria, 453.6911, 216.639,76. Punto 2. Remitir certificado de acordo adoptado da Secretaría Xeral Técnica do Tesouro da Consellería de Facenda e Administración Pública da Xunta de Galicia. Bueno, a modo de resumen, isto en outubro do ano 2025, ano pasado, aplicouse o que facía un plan económico financiero debido á inestabilidade orzamentaria que había. A estabilidade orzamentaria conseguiuse cumprir, digamos, pero incumpliuse ao longo do exercicio 2025 a regra de gasto, vale, por un importe de 216.000. Entonces, o que nos piden é que reduzcamos este gasto de alguma forma. O que propón o goberno, que propón a alcaldía neste caso, pois é que vai a contrapartida do mercado cultural. Que este mercado cultural había aí unha partida, uns cartos, entón quedaron sin usar porque se conseguiu unha axuda, unha subvención da Xunta de Galicia. Entón estes cartos estaban aí, entón o que se fai é reducir este cumprimento dos 216.000 euros contra esta partida. Este un pouco o resumen. Intervencións? Sí. Solicito que conste na acta da presente sesión plenaria a seguinte justificación que damos do voto respecto da proposta da alcaldía sobre a declaración de non disponibilidade de créditos por importe de 216.639,76 euros. En primeiro lugar, apelamos á responsabilidade institucional. A Alternativa dos Veciños decide absterse por estrita responsabilidade institucional para non paralizar o cumprimento formal do requerimento remitido pola Secretaría Xeral Técnica e do Tesouro da Xunta de Galicia. Evitar así a aplicación das medidas coercitivas previstas no artigo 25 da Lei Orgánica anomenada de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financiera. En segundo lugar, expoñemos que este punto é en realidade un recoñecemento á xestión de Alternativa dos Veciños. Queremos deixar constancia expresa na acta de que o goberno local pode salvar hoxe o cumprimento formal deste requisito legal únicamente grazas á boa xestión do anterior goberno de Alternativa dos Veciños, que logrou obter a subvención para financiar prácticamente a totalidade da obra do mercado cultural, realizada e finalizada no ano 2024 e liquidada no 2025. Foi esa xestión a que liberou a achega municipal prevista e que permite hoxe ao alcalde recorrer ao crédito prorrogado desa partida non gastada para aplicar a retención exixida. Estes cartos que o goberno de Alternativa dos Veciños non gastou e aforrou para os veciños de Fisterra é o que hoxe salvan ao goberno do PP de graves consecuencias para o concello de Fisterra. En terceiro lugar, a advertencia da ineficacia real para 2026.
Con todo, advertimos de que esta maniobra carece de eficacia real de contención do gasto público no exercicio 2026. Se non se contén o gasto corriente diario, o do capítulo 2, Fisterra corre o risco manifesto de volver a incumplir a regra de gasto respecto da liquidación de 2026. Por todo o exposto, optamos pola abstención, para que o Goberno do PP poda dar cumprimento, alo menos de momento, ao requerimento da Secretaría Xeral Técnica e do Tesouro da Xunta de Galicia, tras incumprimento do PEF aprobado por acordo plenario do Concello de Fisterra de data 2 de outubro de 2025. Olvidáronse de estudiar o PEF e de ver o que conlevaba. Nos absterémonos. Sí, eu creo que, como dicir, o Goberno da entrar como vostede dixo, porque no Goberno tuvimos que elaborar un plan económico financiero precisamente para dar a estabilidade orzamentaria que non había. É dicir, con todo isto, pois, estamos a falar do ano 2025, vostede xa fai referencia ao ano 2026, cando estamos en agosto. O ano 2025 hai que recordar que vostede estuvo prácticamente 9 meses, 8 meses e medio. Entón, claro, isto pues, ven arrastrado precisamente en gran parte do seu goberno. Pero bueno, se vostede se o ve, pois así será. Non, eu digo que se vostede prefire vivir nos mundos de Yupi nos que está, pois alá vostede. Pero ahora, no ano 2026, ten por diante o mismo escenario. Entonces, penso que lle convén pensar como vai a reducir o gasto. Pero non é vivir no mundo de Yupi, é saber o que estamos facendo no ano 2026. Vostede adiante é o que creo que non sabe, pero bueno, non sabemos ningún. Estamos falando de estimacións, ainda non acabou o ano. A estas alturas do ano pasado ainda estaba vostede. Pero bueno, gracias. O Grupo Socialista, considerando que non temos responsabilidade na situación económica actual do Concello, creemos que é o Grupo de Goberno responsable de adoptar as medidas oportunas. Ainda así, non queremos entorpecer o funcionamento nin o avance do Concello, e por iso vou abster. A ver cando me contra un micro, porque senón temos que andar compartindo. Bueno, vista a argumentación sobre este punto e o informe de intervención, incluídos os reparos, que sempre sole ver, o BNG pois, tamén se vai a abster, e pensamos que tanto isto como outras cousas sobre financiamento debido a que manteñen o orzamento sin actualizar e sin traballando con presuposto prorrogado desde o ano 2023, así que estes desajustes, acordos ou modificacións pues, son cousas boas, por lo tanto tamén nos vamos a abster. Bueno, o expediente que trae hoxe a este pleno non é o verdadeiro problema. Este expediente é simplemente a consecuencia dunha forma de gobernar baseada na improvisación e na falta de planificación económica. Xa no ano 2025, este pleno aprobou un plan económico financiero precisamente para corrixir determinados equilibrios económicos e garantir o cumprimento da regra de gasto. Sin embargo, hoxe comprobamos que ese plan non acadou o objetivo previsto e que o Concello volveu a incumprir a regra de gasto, circunstancia que obriga agora a declarar a non disponibilidade de créditos. Pero isto tampouco nos sorprende. O máis preocupante é que seguimos funcionando cos orzamentos prorrogados desde o ano 2023, sin que ni o anterior goberno nin o actual fosen capaces de aprobar un novo orzamento adaptado á realidade económica e ás necesidades actuais do Concello. Un Concello non pode gobernarse permanentemente con orzamentos prorrogados. O orzamento é a principal ferramenta de planificación económica dunha administración. Sen planificación, o único que hai é improvisación. E cando se improvisa, as consecuencias acaban chegando como se estamos vendo. Pero hai algo que resulta ainda máis preocupante. Hai prácticamente un ano, este concelleiro asinou
xunto con os actuais membros do Goberno Municipal, unha moción de censura porque entendíamos que o Concello de Fisterra non podía seguir na situación na que se atopaba. Na propia exposición daquela moción denunciábamos precisamente a falta de planificación económica, a incapacidade para aprobar uns novos orzamentos e a estabilidade orzamentaria e a necesidade de poñer fin a unha situación que considerábamos insostible. E non era só iso. No acordo programático que asinamos para facer posible aquel cambio de goberno, comprometémonos a negociar, acordar e aprobar os orzamentos anuais. Ademais, outras medidas fundamentais para regularizar o funcionamento do Concello. Señor Luís Insua, ao igual que a súa antecesora, no seu día, comprometouse a cambiar as cousas, pero o tempo demostrou que ven sendo máis do mesmo. Un ano despois, todo se igual. O Concello segue sen rumbo e a deriva. No caso da súa antecesora, foi chegar á alcaldía e aqueles compromisos quedaron completamente no esquecimento. Como dicía ela mesma, non podía estar sen cobrar. O primeiro e o único gran acordo a que chegou foi a aprobación do seu salario co ex-portavoz do PSOE. E a partir deses momentos, aqueles compromisos asumidos tanto no programa electoral como durante a campaña quedaron completamente no esquecemento e o goberno acabou actuando na mesma liña que viña mantendo o anterior executivo. Con vostede aconteceu exactamente o mesmo. Nos demos a oportunidade, primeiro a señora Aure Domínguez e posteriormente a vostede, de demostrar que había outra forma de gobernar este Concello. Demos a oportunidade de ser alcaldesa e de ser alcalde, pero o tempo, unha vez máis, puxa a cada un no seu sitio, porque aos feitos me remito. Nin a señora Aure Domínguez valeu para ser alcaldesa, nin vostede está demostrando valer para ser alcalde. Aproveito para lembrarle de que hai prácticamente un ano asinamos unha moción de censura e un acordo programático con 21 compromisos, 21 acordos para cambiar o rumbo deste Concello. E hoxe, prácticamente un ano despois, seguimos os orzamentos prorrogados de 2023. Seguimos debatendo expedientes consecuencia da falta de planificación económica. Seguimos sen crear a praza de arquitecto municipal mediante correspondente RPT. Seguimos coa situación de todos os contratos en situación ilegal e seguimos convivindo con as mesmas problemáticas e irregularidades que motivaron aquel cambio de goberno. Por iso, señor alcalde, máis alá da obriga legal de aprobar este expediente que realmente debería preocuparnos, é que o problema segue sendo exactamente o mesmo que fai un ano. Porque este expediente non é a causa. Este expediente é a consecuencia dunha nefasta planificación económica que este Concello leva padecendo desde hai xa demasiado tempo. Non imos votar en contra dun expediente que responde a unha obriga legal, pero tampouco podemos votar a favor, porque este expediente é a consecuencia dunha nefasta planificación económica, dunha ausencia dos orzamentos actualizados e do incumprimento dun plan económico financiero que precisamente pretendía evitar chegar a esta situación. Vamos, o noso grupo vai soster. Bueno, eu quería recordar que estamos falando de incumprimento no ano 2025, non no incumprimento do ano actual. Gostaria de seguir marcando porque non é o mesmo, é dicir, hai unha parte que foi feita por un goberno anterior e unha parte que foi feita por este goberno, pero estamos falando sempre do ano 2025, estamos falando se levan a cabo do punto no ano que levas no goberno. Tens que loitar por eso, para que estes cumprimentos todos se leven a cabo, non deixar as cousas como estaban. evidentemente. Podo por alusións. Vamos a ver, o PEF aprobouse en outubro do 2025 o plan económico financiero. Xa levaba vostede 2 meses de alcalde e usted e o seu goberno son os que debían cumplir co PEF.
A obligación é vosa. E xa cumprimos. Salimos da inestabilidade orzamentaria que No, vostede nos deixou hai- e estamos na estabilidade orzamentaria. O PEF, o Plan Económico Financiero, é precisamente para iso. Isto é outra cousa. Non sei que conhecimentos económicos está demostrando hoxe aquí coas súas intervencións, pero non, é totalmente unha contrariedade o que está dicindo. Non ten nada que ver. Non sei. Ben, o PEF foi aprobado no pleno de outubro e foi aprobado para que cumplira o goberno que estaba Cumpriuse, desde exacto. outubro. Entonces, a estabilidade xa se trouxo no mes de outubro. Vostedes 2 meses non estabilizou nada. A estabilidade ven dada polo cobro das subvencións que estaban pendientes de cobrar e de equilibrar o presuposto. E aí nese PEF é onde lle falaban do cumprimento da regla de gasto e lle daban as instruccións para facelo ou unha ruta, unha guía de ruta que vostede non seguiu, porque o PEF era de outubro, eu xa era concelleira como os demais O concelleiros. Plan Económico Financiero, para que se aprobou? O Plan Económico Financiero aprobouse no mes de outubro de Para que? 2025, Para que? cando eu xa non era alcaldesa. Para que? Para que o goberno que está gobernando, que creo que é o seu, que vostede dirixe, preside, o cumplira. O cumplira. Vostede Para sabe que para que vostede nos... o cumplira, o Vostede, seu goberno. vostede sabe para que nos aprobamos aquel Plan Económico Financiero? Había unha inestabilidade orzamentaria que vinha de antes. Entonces, Ya, nos... xa me acabo de explicar. Entonces, non, vostede non explica. Vostede dixo aí unha cousa que non entende nin vostede. O Plan Económico Financiero é unha obligación que nos impuxeron para dar estabilidade orzamentaria a unha inestabilidade que viña dada. Nós cumplimos o Plan Económico Financiero e por iso mismo, ahora mismo non estamos en estabilidade orzamentaria. O da regla de gasto é outro término económico que evidentemente ten relación, pero non ten nada que ver co Plan Económico Financiero, é iso que vostede está a dicir. Entón, antes de vir aquí e soltar cousas, por lo menos infórmese e teña claros os conceptos económicos. Cando o Plan Económico Financiero se aprobou, que foi en outubro de 2025, Non había regla de xa gasto estaba ninguna. a estabilidade garantizada. Xa estaba a Entonces, estabilidade garantizada. para que aprobamos o Plan Económico Financiero? Porque había que aprobarlo, porque procedía da liquidación do presuposto do 2024. Eu creo que non entende nada. No, eu vexo a vostede moi no. perdido. Entonces, nese momento, vostede mismo, xa no pleno, xa dixo que foran quen de estabilizar xa o Concello no mes de outubro, 2 meses despois de entrar. A estabilidade estaba garantizada e o plan traía o requisito do cumprimento da regla de gasto, para o cal lle daba unhas opcións e bueno, era unha folla de ruta para decir o que incluso lle decía o que tiña que gastar, que eran 3.300.000 e pico euros, e vostede gastou 3.500.000, de aí ese desaxuste de 216.000 euros. No plan económico xa lle viña dada esa cifra máxima. Vale, cando chegue a casa mirarei e repasarei o que dixo. Vostede gastou 3.500.000, estamos falando que do ano 2025 e gastei os 3.500.000. Digo que o gasto final, no gasto final, na liquidación do presuposto do 2025 que foi aprobado pola Comisión, que dai ben isto todo, pois se gastaron 3.500.000, cando se debería haber gastado 3.300.000 de acordo ca regla de gasto que debera vostede de observar. Porque vostede... O complemento da regla de gasto do ano 2025 ben requerido agora, non ben requerido. Entonces, o Plan Económico Financiero do que vostede fala non é para cumprir a regla de gasto. O Plan Económico Financiero é para dar estabilidade orzamentaria a un desaxuste, unha inestabilidade orzamentaria que viña dada de antes. Por eso se aprobou o plan. Non é tan complicado. Eu penso que sí, que é mellor que eu estudie na casa, o mire e despois me replico. Eu desto... Ahora for sempre os estudios, non? Pero é que están mezclando aí algo que non sei. Bueno, é igual. Pasamos ao seguinte punto. O punto... Ai, perdón, xa me estabilicen eu. Pasamos entón a votar. Votos a favor. Abstencións. Quedan entón aprobados o punto número 5. Pasamos agora ao punto... Este punto número 4. Pasamos entón agora ao punto número 5.
5, que é a ditame sobre a proposta da Alcaldía de aceptación da concesión de ocupación de 4.477 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre con destino a paseo e zonas de espazos libres de uso público e recreativo na praia de Sardiñeiro, no lugar de Sardiñeiro, termo municipal de Fisterra, a Coruña. Paso a ler a proposta de Alcaldía. Vista a solicitude formulada polo Concello de Fisterra ante a Demarcación de Costas de Galicia en data de 3 de maio de 2019 para o outorgamento da concesión administrativa de terrenos destinados á zona verde de uso público xeral na zona da praia de Sardiñeiro, visto o acordo adoptado polo Pleno da Corporación en sesión ordinaria celebrada en data de 6 de febreiro de 2020, polo que se ratifica a petición formulada sobre a solicitude de outorgamento de concesión administrativa para o mantemento e observación do paseo marítimo da praia de Sardiñeiro e zonas de xogo infantiles situadas dentro do citado paseo, vista a remisión da resolución de sometemento de condicións e prescripcións para a prórroga de concesión en dominio público marítimo terrestre asinada en data de 21 de abril de 2026 polo xefe de Servizo do Litoral da Dirección Territorial da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, Delegación Territorial da Coruña, vista a reiteración da remisión da resolución de sometemento de condicións e prescripcións para a concesión de ocupación de dominio público marítimo terrestre de data de 3 de xullo 2026, asinada polo xefe de Servizo do Litoral da Dirección Territorial da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, Delegación Territorial da Coruña, vista a proposta de resolución de concesión de ocupación de 4.477 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre, con destino a paseo a zonas de espazos libres de uso público e recreativo na praia de Sardiñeiro, no lugar de Sardiñeiro, termo municipal de Fisterra, Coruña, asinada en data de 16 de abril de 2026 polo xefe do Servizo do Litoral. Esta alcaldía propón ao Pleno 1. A aceptación polo Concello das condicións e prescripcións de precisión polas que se podería otorgar a concesión de ocupación de 4.477 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre con destino a paseo en zonas de espazos libres de uso lúdico e recreativo na praia de Sardiñeiro, no lugar de Sardiñeiro, termo municipal de Fisterra, Coruña. 2. Remitir certificado de acordo adoptado ao Servizo do Litoral da Dirección Territorial da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, Delegación Territorial da Coruña, da Xunta de Galicia. Fisterra, 29 de xullo de 2026. Bueno, pois isto como ben di a proposta da alcaldía, é a aceptación dun convenio coa demarcación de costas para a cesión durante un prazo de 2 anos de todo o que é o contorno do Parque de Sardiñeiro. Isto ben, como ben dixen ao principio, que na legislatura anterior era polo 2000, bueno, foi dúas xa porque é do 3 de maio do 19. De fai 2 legislaturas, o goberno que estaba por entonces para a construcción o tema do parque ali en Sardiñeiro, pois, bueno, pois había que facerse cargo de ditos terrenos para poder facer a instalación do parque. Entón, bueno, agora o que nos din que para finalizar legalmente todo o tema, o expediente, pois que hai que pois, facerse durante estes 2 anos ca cesión deste espacio, que aparte un espacio disfrute por todos os veciños da liga de Sardiñeiro. Entón, bueno, pois serían durante 2 anos, intetouse que fora máis, pero a día de hoxe non pudo ser máis, pero bueno, é cuestión de seguir negociando e de prorrogar esta cesión deste espacio. Entón, bueno, isto é o que se trae a proposta que se trae. Intervencións? Sí, gracias. O Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños considera que este é un trámite imprescindible para manter, mellorar e garantir a seguridade dos espacios públicos e do Parque Infantil de Sardiñeiro en beneficio de todos nós da veciñanza do Concello. Emitiremos voto favorable. O noso grupo vai a votar a favor, pero como xa preguntei na comisión informativa, sorprendenos o plazo de 2 anos, porque a proposta inicial era de o plazo máximo que era de 50 anos, así foi a solicitud. Entonces, os 2 anos parecenos un pouco insuficiente, pero bueno, vamos votar a favor igualmente. Sí, cando se nos propuxo a verdade que desto non se ve nada. O sea, chegou en prazo de 2 anos, e un tipo de concesión de 2 anos, esas concesións casi non existen, normalmente son a prazos, o mínimo suele ser
5 anos. E aí negociando e falando con eles, dicían que non, que era 2 anos, que despois se vería, bueno, eran un pouco de largas, entonces, bueno, polo menos así, durante os próximos 2 anos, pois, son terrenos nosos, e despois é cuestión de seguir avanzando e negociando con este, porque, bueno, creo que debe ser así, que este espazo debe estar cedido ao Concello. Bueno, máis ou menos tampouco non vou a repetirme no que dixeron os portavoces dos anteriores grupos que falaron. E, bueno, o único preguntar que, neste caso, a competencia agora mesmo é ao 100% da Xunta, non? De costas do litoral, pero para o tema de... É que aí non está moi claro as competencias. Según a documentación hai Sí, é cando se que... fixo vía fomento do 19, entón, pero por eso pregunto. Eu creo que nin eles teñen moi claras tampouco as competencias, porque vai o que pasa con costa litoral, remítense a demarcación de costas, despois baixo para baixo, manda... Entón pode ser que se había no principio a concesión a 50 anos e agora piden, o sea, a prórroga a 2. Por iso decía que sendo da Xunta, que en Correo que son do vosso partido, poderíades negociar de que se ampliara a prórroga ou que se diga como está. De todas maneiras, nós vamos a votar a favor porque, bueno, parece-nos pouco tempo, pero é unha cousa necesaria e, en todo caso, que de trámite. Ben, o expediente que hoxe traen a este pleno ten unha enorme importancia porque estamos falando da aplicación dunha concesión para ocupar 4.477 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre destinados ao paseo e a zonas de uso público e recreativo da praia de Sardiñeiro. Despois de revisar toda a documentación, temos que dicir que este expediente deixa algunhas reflexións que consideramos importantes. Segundo consta na documentación, no ano 2019, o Concello solicitou a autorización para rehabilitar o parque infantil da praia de Sardiñeiro. A demarcación de costas autorizou esa actuación e, ao mesmo tempo, estableceu como condición a tramitación da correspondente concesión administrativa sobre o dominio público marítimo terrestre. O Concello presentou esa solicitude e o expediente continuou a súa tramitación. Ata aquí todo forma parte do proceso administrativo. Pero o que nos chama a atención é o que aconteceu despois. Sen estar ainda otorgada a concesión administrativa, o Concello decidiu executar unha obra de máis de 100.000 euros financiada con fondos públicos. É dicir, executouse un investimento importante mentre a concesión continuaba pendente da súa resolución definitiva. E aquí tamén nos gustaría dirixirnos aos membros daquele goberno municipal que ainda forman parte desta corporación e que participaron na planificación e na execución desta actuación. É unha mágoa que o alcalde que dixía que o goberno xa non forme parte desta corporación, porque sería a primeira persoa que debería explicar hoxe por que se decidiu executar unha obra de máis de 100.000 euros antes de ter definitivamente resolta a concesión administrativa e cal foi a planificación que existía para o futuro destas instalacións. Sería bo conocer cal foi o criterio que levou a adoptar esa decisión. Realmente se valoraron todos os escenarios posibles, porque 6 anos despois atopámonos con unha concesión limitada a 2 anos e cunha evidente incerteza sobre o futuro dun parque infantil no que se investiron máis de 100.000 euros de diñeiro público. Porque unha administración pública, cando investe máis de 100.000 euros de diñeiro público, entendemos que debe actuar con maior planificación e con maiores garantías posibles. Durante todos estes anos, o expediente continuou a súa tramitación e, ademais, producirse o traspaso das competencias en materia do litoral do Estado á Xunta de Galicia. Finalmente, é a Xunta quen remite agora este expediente ao Concello para que o Pleno acepte as condicións da concesión. Pero o máis sorprendente chega agora.
Porque despois de todo este proceso administrativo, a concesión que finalmente se propón non é indefinida, nin por un prazo amplo, senón por un máximo de 2 anos, xa que a propia administración manifesta expresamente a intención de proceder posteriormente á restauración ambiental desa zona. E aquí é onde parecen as incógnitas. Que vai facer o Consello cun parque infantil no que se investiron máis de 100.000 euros? Vai retirarse ese parque? Vaise a trasladar? Existe xa unha alternativa prevista? Porque, sinceramente, todo isto debería estar previsto antes de realizar un investimento destas características. Nos entendemos que as administracións públicas non deben limitarse a confiar en que un expediente administrativo remate favorablemente. As administracións teñen a obriga de planificar, de anticiparse aos posibles escenarios e de ofrecer seguridade ás inversións que realizan con dinheiro público. E aí a vista do resultado deste expediente. Dá a sensación de que primeiro se executou unha obra importante e despois se confiou en que toda tramitación administrativa rematase favorablemente. Pode que legalmente existise cobertura para executar a reforma, pero políticamente creemos que esta non é a forma máis prudente nin a mellor maneira de planificar un investimento público desta entidade. Porque hoxe atopamos un parque recentemente reformado que é unha concesión que, segundo a propia resolución, podería rematar dentro de apenas 2 anos, e iso, ao noso entender, evidencia unha evidente falta de planificación. Bueno, por desgraza, isto non é un caso airado, é un exemplo máis dunha forma de gobernar baseada na improvisación e na falta de planificación, coas consecuencias segue asumindo hoxe o Concello de Fisterra. Por todo iso, non cuestionamos a necesidade de regularizar esta situación administrativa, pero sí cuestionamos a maneira na que se planificou esta actuación e a incerteza que existe sobre o futuro destas instalacións. E nada, mentre todas estas cuestións non sexan debidamente aclaradas, o noso grupo vai votará por estas. Por alusión, procedemos entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado este punto 5. Actividade de control, punto 6, resolucións dictadas pola alcaldía para coñecemento. Este foi documentación que se pasou a todos os concelleiros. Intervencións. Punto 7 igual, resolucións dictadas pola alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Tampouco. Pasamos ao último punto, probos e preguntas. Gracias por ese inicio. Como primeira pregunta, pode informarnos do importe total o que actualmente ascenden as facturas impagadas que constan no Concello? Esas preguntas de temas numéricos hai que revisar, hai que mirar, non che sei decir así de primeiras. Non digo porque na orden de pago, por exemplo, de maio, de facturas de maio, só se pagaron 32.782 euros, algo ínfimo comparado cos gastos que hai mensualmente. E logo observamos que hai moitos proveedores sin pagar, con facturas atrasadas, pendentes de cobro. Por iso é a raíz de todo o que está pasando coa regra de gasto, pois é saber se están facendo algunha previsión en canto a isto. Sí, estamos reducindo o gasto na medida en que podemos, en os conceptos e gastos que nos creemos que así debe ser, e con respecto ao período medio de pago estáse respetando o que viña sendo habitual. Todo un mes, 60 días. Bueno, pero agora están en esa situación en unha situación moi gravosa e que requiere moito control. Pode decir que medidas de contención real de gasto
en que se están contendo os Pues gastos. no gasto que nos consideramos superfluo e que así se pode facer. Hai algún que se poda poñer de exemplo? Son gastos que o Concello vai decidindo en función das necesidades, hai gastos que son irremediables e que hai que afrontar si ou si, limitamos pois, o mellor alguna actividade que queremos facer e non a facemos porque non importe as producións técnicas ou que sexa, consideramos que se nos escapa que non ten cabida na partida orzamentaria. Saben como están a esta altura de ano as partidas? Sí. E como? Como que Como están de solventes, digamos? as partidas en general, como non sei, As- hai cantas partidas hai? 70, 80, 90? Depende. Se me preguntas por un, Para gastar. son As que se utilizan Son para temas gastar. técnicos, eu non teño información toda, eu só podo facilitar e podo dicir se na comisión houveses feito alguma pregunta. Na comisión non tiñamos esta información todas das facturas que se levaban pagas, eso só sabe vostede. Pois entonces, haber preguntado antes, eu non teño todos memorizado todas as partidas, ni todos os conceptos, é inasumible, é imposible. Seguramente o interventor que traballa con eso tampouco sabe. Bueno, tal vez o mellor ainda que lle pregunte, porque solicitei unha documentación polo portero, pola sede electrónica do Concello, e tampouco me contestou. Non se contestou porque eu pedí a semana pasada, e hai uns plazos. Pedí a raíz da documentación da comisión. Claro, que vostede fíjase que estaba solicitando en as partidas de gastos en que se superou a regla de gasto e estaba pedindo que se remitise información de todo o ano 2025. É dicir, vostede intrínsecamente estaba pedindo que se facilitara en que se gastou os cartos que vostede gastou hasta o 19 de agosto. É dicir, é algo que Hasta o 31 de decembro, é algo que é un pouco surrealista, pero... parece a usted. Hombre, pues debería saber vostede en que gastou os cartos. Permítame que me ría. Pode aclarar a que corresponde a factura de Gerca, de data 25 de maio de 2026 por importe de 4.903 euros. Non o sei. Non, pode ser a do migrante, por exemplo. Non, Ou si, porque de Gerca que sería. As letras non creo que foran tan baratas, pode ser, sí. porque nós tiñámolas presupostadas por moito máis. Pode ser entón. Pode ser a do migrante, do 25 de maio de 2026. Pode ser. E adiante Solucións SL de data 5 de maio de 2026 por importe de 7.562 euros. A Lente Solucións é unha consultora que estamos traballando na elaboración de pliegos para a regularización dos contratos. Asumiu o Concello de Fisterra o custe dos sinais luminosos dos pasos de peóns en Sardiñeiro e Nanchoa. Sí. Por que motivo se destina fondos municipais a unha vía de titularidade autonómica? Porque é unha mellora que é para os veciños de Fisterra, para os turistas que nos visitan e para todos. É unha señal luminosa, o coste era moi reducido, e entonces pues, decidimos así facerlo. Bueno, mellor o coste de cada señal pode ascender a 400, 500 euros. Son 6, creo. Se hasta os 3,5 millóns que diz que gasten, é un porcentaje moi 3 millóns e ridículo. medio. Gastou 3 millóns e medio cando debería haber gastado 3.300.000. Por iso hai eses 216.000 euros que gastou de máis. Eu penso que debera pensar no que gasta os cartos. En todo caso, non se entende que actúe usted nas vías de titularidade autonómica. Cando, por exemplo, os pasos de peóns de Anchoa se puxeron unhas farolas, unha iluminaria para os pasos. Non vexo que... Bueno, se non les gustan, podemos reubicarlos onde non é que me pedido. gusten ou non me gusten. Trátase de que está gastando os seus cartos do Concello na casa allea. Non lle corresponde gastalos nunha vía autonómica que xa está... Pois eu penso que sí, porque dota de seguridade Bueno, para pero os que viandantes, e como son alcalde ahora mismo, considero que sí, e poños. Claro, por eso é tan importante a figura de un alcalde ou de outro. Pois sí. Al menos que o alcalde ten que saber Vostede gastaba noutras os cousas, fondos públicos. gastou 30 e pico mil euros no blues, eu non lle...
sí ben que subvencionado claro, tamén, entonces, tamén se claro, obtiene usar subvención. 400 euros nunha señal, pois creo que ao mellor pois compensa máis, pero bueno, eso é, como di vostede, depende do No, da depende, persoa que está depende aquí. que son fondos públicos do Concello e non deben, Para gastar 30 e pico non mil euros deben no bus, gastarse. que non disfruta ninguén, pois sí, claro. Son fondos públicos do Concello que non deben gastarse pois nas vías que lle corresponde Por eso é a outra administración, Por eso, non a que vostede preside. Así ten os resultados que ten, os resultados son os teus. económicos. Na Rúa das Caseras, esta que están agora en obras, hai un problema de aguas pluviales que queda empozada nun determinado sitio. Non pudo darse unha solución para o desalojo desa agua cando se estaba realizando a obra. Non sei exactamente que zona te refieres. Bueno, estuvo vostede ali onte, me parece, nesa zona en concreto, observando o problema. Entonces, queríamos saber se non había forma de deixar de solucionarlo antes de que cheguen as chuvias de octubre. O esta mañá acerqueme ali pola hora, era un tramo de uns, si é ese, de uns 10 metros, que había ali dúas casas de dous veciños. Creo que son 4 casas, está a casa da súa boa tamén ali. É que ten que ver a casa da miña abuela. Para indicar o sitio que é. Pero se me dices así, Bueno, ya non o vai efecto gastar da nada. obra deixa claro, aumenta ese, sabes, porque aumenta, non sei se 5 centímetros, entonces vai a poza, ten 5 centímetros máis de profundidade. No, aí o tema, según estuvemos comentando pola mañá, foi que xa tiñan avanzado máis adiante, entonces a empresa metiu a pega de que para facer eses 10 metros habería que volver atrás e o peso da maquinaria podería destrozar ali no giro o firme que xa estaba feito. Bueno, pois... Pero bueno, en tal caso sí que se le dixen os vecinos, en tal caso sí que dixen a esas dúas casas, e non é da miña abuela é pola parte de norte, que cando fora... É na zona esa, na zona na que está, para situalo a Pero para eso xa me dixeras de primeira, xa caía. Non, sí que se comprometiu cos veciños que cando se faga o vial que a Diputación concedemos unha nominativa de 80.000 euros entre que vai a reta da Anchoa, a altura da discoteca Pícola, hasta arriba hasta o Bispo, douselles a opción de, cando sexa o momento, pois revisar, mirar e poder facer eses 10 metros, que non era nin polo coste, era simplemente por non destrozar, digamos, o que xa estaba feito. Según o que dixeron os da empresa, que eu, a verdade, non son técnico, non entendo se o giro da excavadora ou do que sea, da maquinaria pode, non sei. O que pasa que, bueno, probablemente a obra esa que vostede di colla contraman a solución, digamos, porque a caída vai para a vía que se está arreglando agora. Entón, bueno, pois é unha pena que non se solucione a pé de obra ese tipo de problemas. Non foi por falta de voluntad, sino por falta de que a solución que dicían era inviable. Terían que vir outro día especificamente a eso, porque nese momento non estaba seco, non estaba ben apermazado ou firme, e foi o que comentaron. Bueno, quedalle sin solucionar, podendo quedarlle solucionado. Vale. Aquí bon eu a recriminar a José Manuel Traba. A mí? Sí, que non eres o de obras, ti. Non, o do O urbanismo. do urbanismo, non levas obras. As obras levas o alcalde. Xa che quería derrarer a ti. Vale, pois deixo aí responsabilidade ao alcalde. Sigo. Sobre o programa Cocilia de Fisterra, como se financia este ano? Xa que observamos que na resolución da Consellería de Política Social e Igualdade non consta Fisterra como beneficiario da concesión de Fondos propios. E como non se pediu, como non acuden ou fulle denegada. Non foi denegada. Aquí hubo un problema técnico a hora da solicitude e a persona encargada de pedir a axuda, pois por problemas técnicos non pude presentar, entón hai que afrontalo con fondos propios. Carai, perdiu vostede unha subvención, entre outras.
Eu non a perdín. Houve problemas técnicos e non se pudo Usted solicitar. non a perdiu. Non, Non é un non perdín alcalde. 230.000 euros. Non. É que, sabe que pasa? Penso que lle está ben que o canto lle está pasando de malo, porque... Bueno, pois eu non lle sei a vostede un non arrogante. lle desexo mal, É non nada porque vostede un desexamos arrogante e non está arrogante dicindo, sí, e non está dicindo a verdade respecto a eses 230.000 euros que xa foron Sí, aquí xa- debatidos e foi demostrado. É tan verdade que fui, é tan verdade que fui. Sí, é moi arrogante, demasiado, No, demasiado no, para no. merecer ser alcalde de Fisterra. Pero bueno, Eso aí mismo, está, a eso subida de mismo. que nos axudou, aí está. Continuo. A mí non me axudou ninguén, a mí me axudaron os fisterráns que me deron a victoria en todas as Eso é mesas, outra en todas as arrogancia, mesas non? electorais con máis do 46%, menos a excepción dunha. No, eso é o que me fai os Esa é fisterráns. outra prepotencia. Eso é a verdade. Se a verdade non lle gusta, pois Home, non a lle gusta. mí tanto me A dá, pero verdade é que me regalou non creo que lle guste moito. Pero que a verdade é que convivir as veces, guste ou non guste. Sabe se o pabellón do Colexio Mar de Fora conta co final de obra pertinente? No, ahora mesmo non tengo o certificado de final de obra. Vale, sobre o control do contrato de limpeza de praias, que aquí sí que lle corresponde a José Manuel Traba Fernández, que consta no contrato como responsable. Non, estás mirando aí. Oístes, güey? Vale, constas como responsable no contrato de limpeza de praias. Nos pensamos que non estás facendo o control adecuadamente ou cada que se debera facer. Hai praias que están, as praias non están limpas, está así a pasar, non están limpas. Non, teñen E logo hai paus, basura que se recolliu en unha playa en concreto, está ali desde o mismo primeiro momento que esta empresa o deixou, sin recoller, na destorte pequena. Aí está. Ademais, é un parapeto bastante importante. Eu atribuyo isto a falta de control por parte da empresa que o mellor ti, por os motivos que sean, non estás cobrando polo Concello, terás máis cousas que facer, pero sí que xa que estás no contrato nombrado como responsable, pois nos te solicitamos que seas un pouco máis divergente e que controles un pouco máis que se cumpra. Quen che puso non sei, pero estás. Eu non che puse. Xa che gasto por reventado. Moi ben, gracias. E como último, vou a decir algo, señor alcalde, os membros do seu goberno neste tempo que levan gobernando demostraron incapacidade para a aprobación de novos orzamentos, demoran na licitación e execución das obras aprobadas polo Pleno, sin avances na regularización dos contratos de servicios e suministros, parálise no Pexón e no Petri, perda da posibilidade de ter a curto prazo un novo centro médico, que isto é gravísimo cando tiñamos tan avanzado, e tamén incompetencia para executar pequenas obras, agora añado a de perda de subvencións tamén. A incompetencia para executar pequenas obras, o cal queda reflexado no decreto de aceptación de execución da obra da mellora e pavimentación da Praza do Campo, que nos chegou con esta documentación do Pleno. Este decreto de aceptación recolle a mellora desta praza dentro do Plan Urbe, e na que, acollendose a un decreto dos tempos de don Manuel Fraga Iribarne, a obra será realizada pola Consellería de Vivenda e Planificación de Estructuras a través da Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta de Galicia. A obra a executará a Xunta de Galicia directamente, acolléndose a este decreto de don Manuel Fraga Iribarne. Non son jurídico da Xunta, non sei que decreto Bueno, digo no decreto, digo no decreto de aceptación da axuda, que é onde encontrei eu os datos, que se eu tampouco son vidente. Entonces, xa pensamos desde o noso grupo que xa nin vostedes vos vedes capacitados para executar nin siquiera as pequenas obras municipais. Así pois, remato dicindo que un despropósito de xestión municipal nas mans do seu goberno, señor Luís. E con isto, Vale, gracias. Vale, eu fai uns meses, non me acordo xa,
falábamos aquí dunha subvención que pediu para a rehabilitación de 14 lavaderos, creo que en concreto. Esa subvención está concedida, está no aire, como Non, está iso? esa subvención foi casi xusto despois do pleno ese no que solicitastes copia, ben denegada por non acadar a puntuación dentro da orde. Si, eso creo que incluso mo comentaron usted, o que pasa despois, un mes despois ou dous, salía na prensa que se solicitaba. Si, foi algo... A posteriori, sabe? a posteriori, sí. Vale, vale. Xa, a máis acordo ben que dixo, como ponen isto ahora que xa... Vale. Pero bueno, queda aí para solicitar en posteriores ocasións, porque creo que é algo... Vale, pois entonces nada, quería solicitarle que hai varios lavaderos, o mellor 14 eses non están críticos, pero o mellor hai 5 ou 6 que están en fase crítica, o sea, moi crítica. Entonces, bueno, que elaboren un plan, por lo menos, para actuar nos de máis necesidade. Despois, no último pleno, díxonos que a opción do Centro Médico en San Roque estaba totalmente descartada, non? Sí, por lo menos sí, estamos contemplando outras opcións, seguimos contemplando. Na reunión que tuve co presidente Rueda fai 2 ou 3 semanas, plantexáronse que estamos traballando man a man, agora que a Consellería directamente tamén para ver que opcións dentro do casco como urbano, como teñen todos os concellos, prácticamente 100%, tanto da Bisbarra como demais da provincia, pois para ter o centro de salud no, digamos, no núcleo urbano. Vale, se non recordo mal, creo que dixo que estaban barajando 2 opcións. Sí. Vale, esas 2 opcións podense facer públicos, porque considero que isto é un punto bastante importante, de feito, como pudo ver na prensa, que saliu hoxe ou antes, non sei, dun ano da moción de censura, os 3 grupos da oposición coincidimos en que é un dos puntos máis importantes ahora mesmo que Fisterra. Entonces, non me parece tampouco moi transparente que se este xa descartando unha opción que xa estaba encaminhada e se este traballando noutras e que non se fagan públicas. Estáse traballando noutras e non se fan públicas porque si así o fixéramos é mediante compra, entonces podría haberse afectados os precios, podrían... Entonces é por esa razón, non é porque non queira inventar. O sea, descartades unha opción que xa estaba algo avanzada, gratuita, porque son no Concello, e estades a traballar noutras que... Temos unha opción municipal tamén. Sí. Temos unha opción con terreos municipais tamén. Bueno, cando poderedes dar algún dato sobre Cando tiramos algo máis en firme. Sí. Vale, tamén no último pleno, a modificación puntual do PSOE faltaba só un informe, non? Si, da modificación puntual faltaba só o informe jurídico. O informe jurídico está feito e agora, como era? Unha salvedade do código técnico de formato digital, que hai que adaptar, non influi para nada no contenido, nin influi para nada nos cambios, pero é algo, o formato digital debe ser na forma de archivar a modificación nos que hai que adaptar. Eso. O sea, é algo que eu non teño nin idea, é algo... Tienen que adaptar as carpetas, todas as carpetas, tienen que ser adaptadas a un código que ten o Ministerio para todo. Que sacou a Xunta da Lei no mes de diciembre, xa digo, non influye en absoluto no que é o contenido, simplemente mandan recodificar as carpetas. Carpetas, formatos, bueno, cousas. Vale, eso Eso é un tema informático. Xa está encargado. Sí, o arquitecto encargado da modificación dixo que ao longo de unha semana. Unha semana. Foi o plazo que dou. Poderías aprobar o seguinte pleno ordinario ou vais a facer un extraordinario? Extraordinario. Perdón,
E despois un robo. Na esplanada de Cabanas hai uns meses fixo aí unha reparación dunha rotura, unha tubería de agua. Bueno, vin estes días, bueno, aí atrás estuve baixando pola zona rural e tal, aquilo quedou ainda así sin tapar, que era un aglomerado, e cando pagases, pois... Sí, eso, a ver se facemos a próxima semana, porque volvemos a quedar sin asfalto, xa está pedido outra vez. Vale, nada máis. Gracias. Bueno, algunhas das preguntas, como xa se fixeron tamén no caso dos portavoces, pois non me vão a repetir, pero bueno, sobre todo, incidir a pregunta que fixo a portavoz do Comité dos Veciños sobre o de Colexio Matafora, porque xa o curso pasado claro, non se acabou, o sea, non se certificou a obra, por tanto, non poderon utilizar esas instalacións. Sí, eso é algo, nos estamos encima da Consellería de Educación para rematar o tema e poder empezar o próximo curso académico con todas as... O curso empeza xa, non sei por que... Vamos a ver, nós temos conhecimento que a empresa JBR Plus 1, Sociedade de Responsabilidade Limitada Unipersonal, adxudicouse a prestación denominada, bueno, Servicio de Mantemento de Praias Arreais e Accesos do Concello de Fisterra. Foi por un importe de, creo que de 20.800 máis o IBE 2080. Quería preguntar se presentou algunha outra empresa, se quere responderme o concelleiro delegado de urbanismo, que foi o designado como responsable da execución do contrato. Se presentou outra empresa, pero para final foi esta que saliu co... Presentaronse dúas. Sí. Si era non había máis que dúas. Bueno, que... vamos a ver, se o servizo é en definitiva a limpeza de praias e acceso ás mesmas, a pregunta é como é que se lle manden aos traballadores o da limpeza dos baños químicos, incluídos os de algunhas festas. Mandaronlle un vídeo de como se debían de limpar, pero en cambio ni siquiera lles facilitaron mascarillas, o sea que incluso tiveron que utilizar os pañaletas ou... por certo, a día de hoxe a maioría están sin cobrar dendo o 26 de xuño. Os traballadores da empresa, esta? Sí. Desde o? O 26 de xuño, un mes e 4 días. Bueno, isto é o que conleva a externalización dos servicios públicos. Espero que... O sea, non cobraron no mes de xullo? Non cobraron nada. Creo que cobrou unha das persoas, pero o resto non. Pois eso non pode ser. Deben un mes e 4... Pero bueno, a parte disso que non sei se me podedes contestar. Por que teñen que limpar os baños químicos? Os baños químicos que estaban na Ribeira o outro día? Sí, concretamente, pero... Porque a limpeza de praias é alrededores. Pero que a limpeza de praias non... É alrededores, é paseos, é desbroce de zonas colindantes aos paseos, é a limpeza dos baños da praia de Calcova, da Agostega e na zona de Calcova. Ese no contrato, desde logo, non o pon. E ademais a denominación do servicio é outro. Pero é todo colindante, anexos e todo isto. Recollida de papeleiras. Bueno, polo que estamos tamén vendo de novo, como se está cumplindo coa ordenanza das caravanas aprobada por este pleno. Bueno, como xa vedes, pois segue estar arteigada por ese tipo de vehículos que aparcan onde queren, sacan o mobiliario, toldos, etc. Por riba, todos moitos destas persoas que están utilizando esos vehículos non respetan o resto de usuarios nin o medio ambiente. Quería preguntarle se teñen algún informe ao respecto da Policía Local ou do Seprona, que por certo estuveron últimamente
incluso con un dron no faro do Seprona e teñen algún uniforme. Eso está a policía local encima para que as caravanas poden estacionar sempre cando non saquen todo tipo de... Pero bueno, iso é unha ordenanza reguladora autonómica que é pola que se rixe. Non buscaron un terreo para utilizar para as caravanas, porque o Concello de Saúde sí que cando temos un gratis, pero para as caravanas non. Sí, estamos Está en ello. en ello. Además, un tema importante para o próximo verán ten que quedar resuelto, porque, bueno, é certo que é durante un mes e medio, pero, bueno, sí que é un problema. Máis que nada, o que me preocupa desto é o tema dos vertidos que podan facer. Que deixan por ali. Claro, Bolsas, e todo eso, bolitas, sí, o incivismo ese, sí, eso sobre todo. Sí. Estes días ven de rematar a obra do Post-Cruz do 24, denominada a Rúa do Carballo. Saben a que me refiro, non? A que vai a Castro Vilar. Que de feito estiveron tamén coa señalización, o pintado. Bueno, pero pensamos que isto non vai moito a solucionar o problema da peligrosidade que deixaron co desmonte que fixeron. A zona de arriba, sobre todo, que ten bastante pendiente. Nunha das marxes da vía, pois... Era o que estaba proyectado no proxecto ese. Queda un terraplén, pois, moi Estamos prolongado. barajando a posibilidade de meter ali un quitamiedos. Entón, bueno, non sei. De todas formas, E iso fixeron polo desmonte que fixeron. sí, bueno, O abrir as cunetas. abrir as cunetas, pero bueno, ese desnivel... Bueno, xa vistedes que iso, tanto para os viandantes como para os vehículos, está habendo un peligro ali que... Hombre, supoño que no proxecto non se... No, porque eu comentei, de feito, estive ali e falei da empresa e dixo, claro, que isto non é meter así, porque está no aire, aquí o que habría que facer e teria que estar proxectado porque é un costo importante, pois é unha escollera para ampliar. Pero eso, se canaliza con os tubos e se rechea, incluso a parte da seguridade, pois tamén se amplía un pouco. Claro, pero bueno, eso é unha posibilidade, pero eso son costes elevados, teria que ir con un aumento proyectado, non podría ser unha obra menor de mandar Hai que facer a paso, senón non se certifica. Bueno, a pregunta era para se tiñan pensado Porque en unha actuación. Si, eu estuve tratando, a mí o que me dixeron é que ali, para que collera máis ancho, o que hai que facer é como unha especie de escollera, por decir, de muro, que permita despois anchar o firme, porque ahora mesmo está no aire, claro. Teñen... Pero bueno, insisto, era o proxecto tal cual, a obra está tal cual estaba no proxecto. Teñen unha estimación de gastos sobre o baile social? Se le fai só de 15 en 15 días? E canto se sole gastar no... Cada 15 días. Canto se sole gastar? Sí, máis ou menos. Porque é un precio como que pagan a maioría dos concellos, que é un precio mínimo por tratarse do baile social, e que en Fisterra conseguimos que, como a xente non o pedía, era unha demanda que facían que en verán tamén querían que seguira, pois as persoas que están vindo cada 15 días igualmente en verán manteñen o precio do inverno. Como nos restos dos casas do maior, nos centros sociais, casas do mar, como no resto de concellos. É un precio bastante económico en comparación a se colleres a actuación por a tua conta ou para unha festa. Bueno, digo porque como cando o BNG pediu que a ver se tiñes unha partida para o da pintura da escola do Maior de Vilar e xa estedes que non se podía, digo, como é que se... Penso que, bueno, está ben. Ademais, agora que a tan criticada casa do mercado cultural, non? Por aí podese facer de todo, senón xa non se podría facer o baile social. Podese facer de todo un pouquinho a medias. Hai que recordar que o mercado cultural non ten dotación de sonido, nin de iluminación,
nin de unhas cortinas para poder levar a cabo unha obra de teatro, as cales foron colocadas, unha ampliación da tarima, porque non daba nin os metros xustos para que pudiera haber Pero eso calquera se producción. fixo porque hai Claro, fases eso adecuouse, que se quero van... dicir que se podía facer de todo e sigue se poden facer de todo Ah. gracias a vos e a xente que pudo facer o posible. Eso non creo que ninguén o negue, non creo que haxe ningún goberno que poda negar eso. Nos sobre todo que Solamente criticamos estou eso, preguntando a estimación todo máis nos o que criticamos sobre todo deso é que ao final foi ese €500.000 de euros. E tampouco unha sala que consideremos. Pero bueno, eso xa foi... Aí está, digo por a crítica que eu... Bueno, e despois por outra parte, xa casi para rematar, temos información que hai na caseta vella da Auro, que está subindo polo monte o camiño do monte, que lle chaman. Si sabedes se hai algunha persoa vivindo ali, digo porque boa casualidade que saíron dos cans perigosos, ademais, e bueno, que me presentaron a varias persoas que estaban facendo senderismo, paseando e tal, de feito mandaron un aviso á policía local con unha mensaxe e non lle contestaron neste caso, pero para saber se vos sabíades si... Sí, é un problema que se repite, pero non é que haxa unha persoa vindo nin dúas, é que a policía local, ou eu, ou calquera membro, recibimos o aviso, mandamos ali, marchan e volve a aparecer outra persona, non son sempre os mismos, son de ambulante, sí. Pero dos cans... Sí, A maioría ten casos. sí. De edad peligrosa, E hai que dar unha ordenanza, están seguido encima de salud. Para que mirar se ten pis, se ten... Sí, eso é un traballo que se encarga a policía local. Un problema é un peligro. E despois un roubo, pois eso, pedindo que se respete que se cumpra a lei de normalización lingüística, porque, bueno, prefiro que están vendo cartaces sinais en castelán e en inglés, pero para o galego para vostedes parece que segue sendo residual, non? Bueno, eso, pedir que como non queremos de noso, pois máis mal nos vai... Que teres das praias? Sí, neste caso das praias. E por outra banda, cartaces novos, os sinais novos, pero os postes dos vellos que xa non existían, xa fai ademais máis dun ano, siguen ali, oxidados e tal, e eso, pues, Sí, levamos a cabo... pedir polo menos que se retire, Levamos a cabo a renovación das sinais nas praias, porque estaban bastante deterioradas, como que consideramos que era importante que os visitantes, sobre todo, porque son os que máis se someten a estes perigos, pois daqui máis ou menos vamos a facer puxemos en castelán e en inglés, pero Se por non cuidamos de mera nós, comprensión. vale. Pero por mera comprensión, evidentemente nós xa sabemos máis ou menos o que podemos facer en cada praia. Si é certo que o resto de visitantes da comunidade tamén, pero bueno, son os vosos, sí. supoño. Bueno, é así. É que, bueno, que a letra xa por sinais xa se entenden. Despois tamén lle rogaría que lle digan as empresas que as que desbrozan, sobre todo no rural, sobre todo, que o fagan ao completo, porque desbrozan un cacho, deixan outro, o sea, non sei se ao mellor por culpa de que non teñen a maquinaria tal, pero pódense facer a man, ao mellor ten que facer os Supoño que será por operativa empregados do Concello, non sei, pero está pasando, o sea, desbrozan por unha banda, pero quedan os que cachos. despois pasaron a dar a man por aí, non? Estou falando de fai, o sea, 15 días ou máis e están esas zonas, Por exemplo, na zona de Vilar, por exemplo, porque, a ver, supoño que en outros sitios que pasen tamén, pero bueno, se ali queda esta. paso por ali, porque vivo ali e tal, e entón hai, ao principio, de feito, desbrozouse ao campo da escola, que non sei se foi a mesma empresa ou foi a grande concello, non sei.
Aí estudo con cero. E resulta que despois, aos 15 días ou máis, fixeron un desbroce e tal, pero, o sea, de maquinaria, sí, as marxes da vía, pero hai zonas que están sin desbrozar. No, Gracias. Con data 3 de maio de 2026 presentei un escrito dirixido á alcaldía solicitando que se comprobase se a persoa seleccionada para como arquitecto interino cumpría todos os requisitos legais para acceder e desempeñar ese posto en relación ca súa idade, etc. Bueno, no pleno pasado, dixeme, usted, alcalde, reconheceu que ese escrito seguía sen ser contestado, manifestou que existía unha cuestión relacionada co idade de xubilación desa persoa. Bueno, pero a día de hoxe ese conselleiro continúa sen recibir a resposta ao citado escrito. Por eso me pregunto ahora en que situación se atopa actualmente este expediente. Mas foi finalmente autorizada a prolongación de permanencia no servicio activo desta persoa. Ahora mismo estamos temos que tramitar ya a prórroga. Que acabou ahora a finales de agosto por os 9 meses. Que vas facer agora? Prolongar como é? Hasta o límite, hasta os 9 meses que Os 9 meses. nos permite a... Hasta o 10 de enero, non recordamos. Bueno, usted afirmou públicamente que o problema do arquitecto municipal está solucionado. Eu pregunto-lle en outro pleno que se vai preguntando pola modificación da relación de postos de traballo da RPT necesaria para a creación e cobertura definitiva da plaza de arquitecto municipal. A día de hoxe a situación continúa exactamente igual. A RPT segue sen ser levada a pleno da corporación. Mentras tanto, o Concello continúa prestando este servicio mediante un nomeamento interino por acumulación de tarefas, unha figura que ten unha duración máxima de, falamos, 9 meses. E por iso lle quero preguntar, cando ten previsto o Goberno Municipal levar ao pleno a modificación da RPT para a creación definitiva da plaza de arquitecto municipal? Que ten previsto facer o Concello cando finalice o actual nomeamento interino sen a RPT, se a RPT continúa sen ser aprobada? A creación da RPT da plaza sempre dixemos que tiña o seu trámite e por eso seguiuse con un procedimento aberto de nomeamento de funcionario interino. Entón, durante ese tempo é o que se vai a facer. O importante, o que eu penso, e o que este grupo pensa, é que o servicio se preste, se prestando está. Hai un atasco que ven acumulado de moito tempo atrás con expedientes, a verdade que é unha locura eso, o tema do organismo é unha locura. Esta persoa está traballando un mundo arreo e estáse, desbloqueando situacións, costa, porque é tal volumen que é incomprensible como podía estar todo isto aí na espera, non? Entonces, actualmente estáse prestando servicio, a verdade que eu agradezco desde aquí todo o traballo de dedicación e o esforzo que está metendo, porque se está traballando moito, é moi duro. Entonces, como o servicio está se prestando, está se levando a cabo, considero de unha forma correcta, haberá opinións de todos os tipos, pero en definitiva, sen contas, en regras xerais, de unha forma moi notable. Entonces, vai ser facer a prórroga durante este tempo levarse a cabo a modificación. Xa, pero, o servicio está se prestando, como te diz, pero sabes que despois vai a finalizar, ten unha fecha que vai a caducar. Que facemos despois? Porque se non se trae a RPT para... Despois vamos a seguir con a mesma problemática. Que vais facer despois? Vas quedar en Nico Seco outra vez, con arquitectos e unhas cousas, sabes? Non, durante este tempo vais a traer a modificación. Creo que é a máxima importancia que traes a RPT, máis que outras cousas. Ese sí que podías facer un pleno extraordinario e traer a pleno para que se aprobe unha vez por todas.
tamén se quería preguntar que viene preguntando pola situación dos contratos de servicios e suministros municipais que continúan sen a correspondente licitación. Ao longo deste último ano, o señor alcalde vai manifestando tanto nos plenos como en diferentes declaracións públicas que o Goberno está a traballar nos pregos necesarios para regularizar esta situación. Pero transcorrido xa prácticamente un ano desde a súa chegada á alcaldía, non se regularizou ainda ningún só contrato, polo menos que eu sepa, non sei. Por eso tamén te quero preguntar cantos contratos de servicios e suministros foron efectivamente regularizados desde a chegada do actual goberno municipal, e máis que expedientes de contratación se atopan actualmente en fase de elaboración dos pregos e cal é a previsión para a súa licitación. Estamos agora mesmo tamén, e aquí outro punto que quería agradecer enormemente tamén o traballo que están realizando o persoal do Concello, pero a verdade que estamos encontrando diferentes trabas, limitación de efectivos por diversas causas, entón sí que limita tamén o que é o exercicio de elaboración de temas máis estructurais, como poden ser a licitación de pregos. E por eso, por exemplo, antes, na súa intervención, a doña Aurea preguntou tamén polo tema da adiante solucións, que era unha factura, estamos traballando con esta empresa para sacar adiante os pliegos e a regularización dos contratos de servicios, saneamento, desbroces e electricidade. Eran os tres que temos así. Eu que lle pido é que actúe sobre esa xestión, que non quede todo en saco roto, porque ao final Non, de feito está sabendo que estamos tomando o goberno non se regulariza nada, con seriedade que estamos traballando. estes contratos están caducados, están todos en precario e non se lhe dá unha salida como ten que levar para que as cousas funcionen como é debido. Con data de 3 de outubro de 2023, o actual secretario interventor titular retomou posesión da súa praza, pero desde esa data o auxiliar administrativo Juan Carlos Carril ven sendo nomeado de maneira puntual como secretario interventor accidental en diferentes ocasións para sustituir ao secretario titular durante a súa ausencia por vacacións, por permisos, moitas circunstancias. E, bueno, eu, este concelleiro, non ten constancia de que desde a reincorporación do secretario interventor titular exista unha nova habilitación ou resolución da Xunta de Galicia que ampara estes nomeamentos. Eu agora pregunto, existe alguna regulación ou habilitación da Xunta de Galicia que autorice os nomeamentos de Juan Carlos Carril como secretario interventor accidental desde o 3 de octubre de 2023. En caso de non existir esa habilitación, en base a que fundamento xurídico se veñan realizando estes nomeamentos accidentais? Eu que sei, non sei que fundamento xurídico. Eu guíome dos novos xurídicos do Concello e guíome de que arriba eu preguntei varias veces por o tema ese e dixeronme que había 2 persoas actualmente no Concello que podían desenvolver esta función. Entonces, bueno, eu tamén lle agradezco a esa persoa que nomeastes o seu traballo de dedicación e, sobre todo, tamén o querer facelo, non? Porque peor sería que, por exemplo, non tivésemos secretario que Marcos non son o dereito, pois se tivese vacacións está todo paralizado. Entonces tamén é de agradecer. Pasa que fundamento jurídico non o sei. Como presidente do Concello, como alcalde do Concello, Eu preguntei... tens que saber se eses nomeamentos que se fan, actuacións puntuales, sí, pero pasa a ser secretario unha persona facendo ese tipo de traballo para unha praza, se realmente o pode facer ou non. Eu vi polos servicios jurídicos do Concello, por este caso o secretario como por asesoría xurídica. Pregunto, tens que informar e mirar se en realidad ti podes facer ese tipo de actuación ou non, porque é o alcalde. Bueno, tamén se quería preguntar ou se o Concello vai realizando desbrozos puntuais, que sei que vai estar facendo desbrozos, pero a verdade é que estes traballos resultan claramente insuficientes, xa que
numerosos núcleos de población, vías de acceso e camiños municipais continúan presentando un estado lamentable, como ocurre, por exemplo, en distintos camiños de Neve, do Real, de Padrís e de outros puntos do municipio. Cumpre lembrar que, ademais, que cando o actual grupo de goberno tamén estaba na oposición, tamén reclamaba a licitación deste servicio, pero tras casi un ano á fronte do Concello, a situación continúa prácticamente igual. Neste servicio segue sen contar un contrato específico que permita a súa presentación de forma planificada e continuada. Isto tamén se pregunto. Ten previsto o goberno municipal sacar a licitación dunha vez por todas o contrato de desbroce e mantemento das vías e camiños municipais. Caso contrario, ten previsto dotar ao personal municipal dos medios mecánicos necesarios para que esos traballos podan realizarse con medios propios. A primeira das preguntas é un dos tres plegos cos que estamos, que xa o dixo na pregunta anterior, o tema da dotación de equipos e medios para o personal do Concello. Tamén, de feito, hai unha subvención que saliu fai nada, que era nova este ano, da Xunta de Galicia, para a dotación de equipamento de diversa índole para os servizos. Solicitamos incluso tamén unha, non sei como lle chamo, que non teño ni idea destas cousas, unha pala, non sei como se chama. Un brazo pero mecánico, non sei que, bueno, varias cousas. Entonces, pois, tamén eso. De feito, bueno, tamén gostaríamos salientar que no convenio das hectáreas, o convenio, a subvención para o tema de desbroces, que ampliamos o convenio que tiñamos de 4 con algo de hectáreas a 19 con algo, é dicir, que foron 9.000 euros que tamén destes traballos de desbroce que nos subvencionan tamén a Xunta de Galicia. Vale, por último, quería comentar tamén se a prevención dos incendios forestais constituye unha das principais obrigas das administracións públicas durante, sobre todo, esta época do ano. Pero este Concello continúa observando numerosas parcelas situadas nas proximidades de viviendas e núcleos de población que presentan unha importante acumulación de maleza de biomasa, incumprindo as obrigas legais da xestión de biomasa. E tamén por eso te quero preguntar que actuacións se está a levar a cabo o Concello para garantir que estas persoas propietarias de parcelas situadas dentro das franxas secundarias de protección contra incendios cumpran coa obriga legal de limpeza e xestión da biomasa. Non se quero preguntar máis cantos requerimentos foron notificados aos propietarios durante este ano por incumprimento destas obrigas, en cantos casos tivo que actuar o Concello mediante a execución subsidiaria dos traballos o técnico do Concello no caso de existir os incumprimentos, que a xente non cumpre a obrigación de, non hai que dicir, non, claro, muchas veces a xente acumula un gasto que é grande, pero bueno, que ten unha parcela, o que non pode estar a xente que ten a lo mellor casa solada ou está pendente que ocorre unha desgracia un día e que vai a todo o Totalmente de acordo. De feito, o traballo municipal neste sentido o que fixemos foi publicitar en redes e pegar carteles polos diferentes núcleos avisando os veciños, os propietarios dos terreos da obrigación das faixas secundarias antes do 31 de maio de 2026. Unha vez que algúns propietarios atenderon a súa obrigación, non é un querer, é unha obrigación, o sea, hai que facelo. O que estamos facendo cas solicitudes dos veciños darlle trámite actualmente, creo que anda sobre unhas 100 ou máis de 100, que non sei, creo que van por máis de 100 cartas que se levan enviados, pero aquí, aparte deso, que sí que a maior parte dos veciños e veciñas suelen facer caso, aquí o problema é sobre todo o problema dos heredeiros de isto non temos foto. Se as non se daban a cabo, pois o Concello ten que tomar medidas porque eso despois pode levar a un problema que
incluso para dar desgracias ou que se, sabemos que hai parcelas que son de 4 ou 5, e que todo o mundo se chama, como suele decir, cuando afuera, bueno, pero bueno, sí que o Concello ten que tomar. O tema dos heredeiros pois, é un problema. Ten que mirar e tomar as medidas oportunas para que esos riesgos non estén aí. Moitos deles incluso están en Argentina e en outros países contactar con eles, as cartas venen de volta. Pero Un bueno. problema serio. E nada, xa por último ruego que si a playa de Corbeiro, por exemplo, neste caso, que suele ser unha playa familiar onde van nenos e tal, hai queixas de bastantes persoas e tal que se está facendo ali nudismo e todo eso, pues se ten de súa aquel teñer un aviso, un cartel, unha señal ou algo que non se prohíba ese tipo de actividades porque hai nenos e tal, pues hai sentir familias que non lle gustan. Si, onte recibimos mismo chamaron a min por ese mesmo problema e o que facemos é enviar a policía local a que faga as súas actuacións que considero oportunas dentro do tema, pero sí que sobre todo en praias familiares Hai unha señal ou algo que indique que todos non lle van a facer caso. Xa, pero polo menos ten un aviso e se vai un policía local e diga, oye, tío, que é isto? Que tal, pues, ten unha causa para poder chamarle directamente a atención ou multalo, o que sea. Bueno, rematado o turno é o último punto do día damos por finalizado o pleno. Moitas gracias e boa tarde. Boa noite xa.